De todas as vilas que hai en España, a revista National Geographic publicou a semana pasada as que considera que son as 100 máis bonitas de todo o país. Entre esas vilas atópanse Cambados e Combarro. Dende ambos concellos celebran con orgullo este recoñecemento. Evidentemente que unha publicación do prestixio e da difusión de National Geographic mencione a Cambados como unha das 100 vilas máis fermosas de España e unha das 5 máis fermosas de Galicia, dende logo non pode facernos sentir de outra maneira que sea orgullosísimos. Estamos moi orgullosos da nosa vila, de como se están facendo as cousas en turismo e tamén de como se fixeron desde centos de anos atrás, non? No caso de Cambados, a revista destaca a Praza de Fefiñáns como a segunda máis bonita de Galicia por detrás da do Obradoiro de Santiago. Os Pazos, a Torre de San Sadurniño, as Ruiñas de Santa Mariña, os Miradoiros, espazos naturais e tamén o Viño. Dende o Concello Cambadés agardan que a publicación axude a que máis xente decida instalarse en Cambados. Si iso fora pouco, Cambados ten unha gastronomía excepcional, ten paisaxes magníficos, ten unha xente acolledora. Por lo tanto, nos creemos que Cambados é un conxunto de factores, todos eles positivos, que merece a pena vir a disfrutar e incluso, xa digo, a quedar. Aínda é pronto para descubrir os efectos positivos que poida ter esta publicación en Cambados, pero dende o Concello creen que será un pulo para o seu turismo. A noticia pues, acaba de sair, entón aínda non podemos ver esa repercusión, pero sí que creemos que vai ser positiva e creemos que vai ser positiva a nivel de difusión fora de Galicia, ¿no? Que é un turismo que ten moito recorrido aínda e que Cambados pues, espera cos brazos abertos a todos esos visitantes que poden vir incluso do estranxeiro. Haberá que agardar a fin do verán para ver se a publicación tivo un efecto positivo no turismo de Cambados. O teña ou non, o certo é que a vila rexistrou este ano unha das súas mellores cifras de turistas, con máis de 400.000 visitantes só nos meses de xullo e agosto.